Por outros membros da dirección pola miña compañeira Elena Cores, por Juan Losada e por Beatriz Gómez. Eh, como hagamos esta rolda de prensa para dar conta eh, pois da do que do que vos vou a ler que o comunicado da dirección da organización en Marea en relación á elección da senadora eh por parte do noso grupo, como nos corresponde como segunda forza da oposición do Parlamento de Galicia Eh, en primeiro lugar, queríamos eh, facer relación eh, ao, ao contexto non? no que se dá esta situación de elección da, da senadora por parte do grupo de, de Marea. Non? Eh, é unha situación na que o afán de destruir as confluencias non só en Galicia, sino en todo o resto do Estado é eh, consecuencia de un Podemos máis vertical e menos dialogante que nunca despois de Vista Alegre 2 e de esa eh, línea que se decidiu ali de romper todos os acordos, de negar a existencia de En Marea e de, eh, de querer eh, destruir esa organización plural e transversal que se fundou no ano 2016 e pola que se concorreu baixo uns principios, baixo unha organización eh, a as eleccións de 2016 coa eh, obtención deses 14 deputados no Parlamento eh, de Galicia. Unha organización eh, na que se permitía participar a xente que viña de outras organizacións políticas, pero que é unha organización eh, da ascripción individual donde todas debemos participar en pé de igualdade e donde, ademais da xente dos partidos políticos podemos participar xente que non tiñamos ascripción a ningún partido político, como podo ser eu mesma ou como pode ser o noso voceiro Luís Villares. Somos víctimas dunha decisión tomada aí de tempo dende Madrid, como decía antes, de acabar con esa transversalidade, con esa pluralidade, eh, pero Podemos quixo quedarse con todo, esa foi a decisión que se tomou en Vista Alegre 2 e apropiarse do que era un patrimonio político compartido. Quixo destruir a casa común, para quedarse con toda a representación electoral. É a bella política da fiebre polos cargos. Esta denuncia non é só en Galicia. Como decía antes, hai eh, unha aposta decisiva por acabar coas confluencias en todo o Estado. Así se viu en Navarra, en Valencia, en Madrid, en Cataluña, en Andalucía. E nos, como decía antes, formamos parte desta de estrategia. Pero debe quedar claro que en Marea non é propiedade de Podemos. Non somos propiedade de Pablo Iglesias. En en Marea só mandan as inscritas coas decisións que eles toman nas votacións e cando non é así polos órganos de dirección que son escollidos por esas persoas que conformamos esta organización. Vou a dar a continuación lectura a un decálogo que é eh, o documento que hoxe queremos eh, presentar ante vos e que é a proposta de En Marea, a situación actual e eh, a nosa decisión en relación a quen debe ser a senadora que nos corresponde como segunda forza política do país. En Marea representa un proxecto político que se presentou ás eleccións de 2016 cun programa electoral unha organización e uns compromisos políticos e cidadáns. A cidadanía refrendou ese proxecto político e as forzas que o respaldaron adquiriron eses compromisos coa organización, pero sobre todo coa cidadanía de Galicia. O acoso do, de, do de derribo de Podemos ha ido de Vista Alegre dous seguindo as teses de Pablo Iglesias contra en Marea fíxose patente en episodios que puxeron en cuestión, en primeiro lugar, a nosa ética colectiva como respaldo a unha deputada que empregou indebidamente a súa credencial nun incidente policial que foi amparada no grupo parlamentario simplemente por ter o carné de Podemos. En segundo lugar, tamén Eh, se puso en cuestión o noso compromiso programático electoral cando nos orzamentos xerais do Estado os deputados de Podemos apoyaron uns orzamentos infames en canto aos investimentos para Galicia. En terceiro lugar, tamén se puxo en entredito e se atacou a rexeneración democrática coa negativa rendición de contas dos deputados de Podemos e o encubrimento das prácticas ilícitas no censo de Marea. En Marea, desde logo, non está disposta a aceptar uns orzamentos que eran indignos para Galicia, a aceptar eh, sacar credenciais eh, de parlamentaria eh, facendo un uso indebido das mesmas e non estamos dispostos a encubrir prácticas ilícitas nin a eh, baixarnos desa bandeira que é a regeneración democrática que sempre defendemos. O último episodio deste desprezo por parte de Podemos ao noso proxecto político, o proxecto político de Enmarea, é o chamamento público do secretario xeral de Podemos Galicia e desoír unha decisión lexítima e democrática adotada pola dirección de Enmarea. Esta interferencia de Podemos nunha organización soberana só pode ser cualificada de golpismo político. Unha organización política soberana non pode dicirlle aos deputados escollidos por outra formación o que teñen que votar. Esta mañá, eh un grupo de deputados que foron escollidos por Enmarea, desoindo a proposta desta dirección a que representamos para a designación da senadora autonómica que corresponde a Enmarea, por así o quixo a cidadanía, asinaron un acta propoñendo un nome diferente ao de Mariló Candedo que é a candidata de Marea Malia seren convidados a respaldar esta proposta e a defender a de que a proposta da organización pola que foron elexidos. A proposta refrendada por este grupo é a que mandou a dirección de Podemos, tal como anunciara o seu secretario xeral en Galicia o pasado domingo. Esta actuación consiste en un acto claro de transfugismo político, pois está definido como abandono dunha persoa deputada do partido polo que foi escollido. Se están defendendo os intereses de outra organización, non os intereses de Marea que é a organización a que se deben e pola que foron escollidos os 14 deputados do grupo parlamentario. Estamos evidentemente ante unha situación moi dolorosa para Enmarea, pois unhas persoas que foron escollidas con esa confianza da nosa organización se poñen ao servizo de outra organización diferente. Podemos ser moi libre de lanzar un proxecto político distinto en Galicia, distinto ao de Marea, como anunciaba eh, Antón Gómez Reino este domingo, pero eso eh, é unha escolla que deben facer eles e que dende logo non poden facer nin utilizar eh, o noso grupo parlamentario nin organización polas que esas deputadas están electas en en este momento, non? O que non é lexítimo é suplantar a vontade electoral das galegas e os galegos, que é o que se está facendo en este momento. En 2016, a xente escolleu en Marea o seu programa, os seus contidos, a súa organización e as súas siglas. A xente que foi candidata asinou uns acordos, como transmitimos onte na nosa eh, nota de prensa que, que todos tendes. E deben respetar eses compromisos que asinaron, En consecuencia, a vontade electoral descansa no proxecto de En Marea, non no proxecto de Podemos. En consecuencia, entendemos que Podemos o que fai é usurpar o exercizo lexítimo das funcións de En Marea e dos seus representantes políticos no Parlamento Galego. Pero, sobre todo, Podemos o que está usurpando a vontade electoral das galegas e dos galegos. Ante esta situación, a coordinadora de En Marea decidiu adoptar as seguintes medidas. En primeiro lugar, trasladar a Comisión de Garantías a solicitude de baixa da organización das oito compañeiras deputadas asinantes do documento, como responsables dunha infracción moi grave do código ético e dos compromisos asinados para concorrer ás eleccións. En segundo lugar, pedirlles a esas compañeiras deputadas que renuncien a súas actas, ao non representar a vontade política de Enmarea pola que foron escollidas. E en terceiro lugar, subsidiariamente, pedirlles ás compañeiras que abandonen o grupo parlamentario de Enmarea, ao resultar evidente que non representan nin teñen intención de representar o proxecto político de Enmarea, repito, polo que foron elexidas.